hablarnos de un geógrafo gallego, Casiano de Prada, que tuvo su importancia, aunque desgraciadamente ninguno de nosotros lo conoce, posiblemente porque su trascendencia fue así. Él nos va a hablar de ello. Quiero comentar una cosa del profesor Díaz Fierros, y es que en contra de la impresión que se tiene siempre de que las personas de ciencias no son precisamente muy humanistas ni muy intelectuales y tal, él es precisamente el prototipo de la persona que sabe mucho de lo suyo, pero que también sabe mucho de un montón de cosas que no entran dentro de su área de investigación. Muchos de los que estamos aquí nos acordamos de cuando nos habló del clima en Santiago en el pasado, en aquel ciclo sobre el cambio climático, y cómo nos descubrió y nos dejó así un poco asombrados del tipo de trabajo, mirando los registros parroquiales para ver cuándo se encargaban misas para que deje de llover, lo cual era un indicio de que llevaban una temporada grande lloviendo, o se encargaban misas para que lloviese por fin, lo cual indicaba que había sequía. ¿Y cómo se deducía? Y ahí estaba la mente del científico deduciendo datos que estaban a la mano o a la vista de quien quisiera verlos. A mí siempre me ha asombrado mucho esa capacidad suya de ver. No quiero hablar de lo que nos contó hace un año de la erupción del Tambora. ¿Cómo nos dejó bobos? A mí personalmente asombrado, con un respeto tremendo hacia aquella conferencia transversal que lo mismo nos hablaba de geología, empezando por la estructura. ¿Por qué un volcán pone y se pone en erupción tan intensa? Pero a continuación todas las repercusiones que tuvo, como a raíz de ahí, en un encierro, en una residencia en Suiza, surgen una serie de cosas, por ejemplo, Frankenstein y una serie de intelectuales allí esperando que cambie la tormenta, pero una tormenta que no acaba. De hecho, la conferencia se llamaba El año que no tuvo verano, precisamente porque la Tierra quedó completamente cubierta por las nubes, pero por la nube de polvo, pero no solo eso, sino que además nos llevó a ver toda la influencia y cómo se vio el sol reflejado en la pintura, aquellos soles estaban reflejando el sol, que nos estaba hablando del sol en aquel plano. El profesor Díaz Fierros, cuando se encuentra, tiene una especie de sentido, de segundo sentido, para captar que por allí hay algo. En ese plan le encanta rastrear cosas de la historia de la ciencia. Que un buen día se encuentra con Casiano de Prada, empieza a mirar, ¿y este quién fue? ¿Y qué hizo? ¿Qué vino por aquí? Porque esto es una cosa muy interesante, una cosa muy importante, una persona completamente desconocida, una persona olvidada, debía de ser conocida, debía de estar en nuestra memoria, y hoy en el Ateneo nos viene a hablar de él. Paco, no te voy a decir que bienvenido al Ateneo, porque sabes que estás en tu casa, una casa en la que se te quiere y se te admira. Gracias. Moitas grazas, Emilio. Son palabras de un amigo, por lo tanto son palabras sempre excesivas, pero a verdade é que para mí falar neste foro sempre foi unha arela que sempre tiven e me gustou porque é un foro de prestixio, é un foro de persoas preocupadas pola cultura e que, por lo tanto, entendo que temas que poden ter interese para Santiago, porque vou a falar fundamentalmente dun episodio que ocurriu en Santiago con un protagonista compostelán 100%, para todos eles creo que todo eso pode ter interese. Por eso, para min é unha satisfacción poder estar a falar hoxe aquí. Realmente, este título que ten a miña intervención pode ser aínda un poquinho máis longo, por unha circunstancia temporal que é moi importante. Por lo menos, normalmente lle damos importancia simbólica, que do feito que vou a falar agora, cúmprense agora, neste outono, 200 anos. Por lo tanto, este título podía ter un engadido. Hai 200 anos no proceso do xeólogo Casiano de Prada.
que tamén se di que foi o último proceso que tivo a Inquisición de Santiago. E, por lo tanto, aquí vou xuntar dous temas que para mí son de interese: a ciencia, por unha parte, ou a enxeñería, porque realmente Casiano de Prado era enxeñeiro xeólogo. O coñecemento deste personaxe, que como veredes é un personaxe polifacético, impresionante, en todas as súas dimensións, os problemas históricos naquele momento que foron moi duros para Santiago, a oposición que había entre distintas maneiras de pensar, e ao final que todo aquilo rematou no último proceso que tivo a Inquisición de Santiago, que era, como creo que sabedes todos, a Inquisición de Galicia. É dicir, que tamén podíamos dicir o último día da Inquisición en Galicia. O feito que, en principio, motiva esta conferencia é esta carta da Inquisición de Santiago, donde nos di que a las 7 de la mañana de este día, é dicir, do día 3 de decembro de 1817, entrou nas cárceles da Inquisición Casiano de Prado, natural desta cidade e cursante en su Real Universidad, mandado prender e traer a ellas por delito de proposiciones e de lecturas de libros prohibidos. Ben, este é o feito que motiva a conferencia. Pero antes, para mí, é fundamental que coñezades un pouco o personaxe, porque é un personaxe certamente descoñecido. É un personaxe que, de todas maneiras, ten unha dimensión, desde o punto de vista da historia da ciencia española, singular. Para mí, é dos, se me preguntarades os 6 científicos máis salientables que existiron en Galicia no século XIX, eu diría que Casiano de Prado foi un deles. E, desde o punto de vista da enxeñería, porque foi enxeñeiro xeólogo, como diga aí un momento, foi o único xeólogo que realmente destacou a nivel español e mesmo a nivel internacional. Foi o introductor da xeoloxía como ciencia moderna en España, e que é curioso, a cartografía xeolóxica, a representación da xeoloxía no espacio, foi da man de 3 galegos ou que tuveron que ver con Galicia, por suposto con Casiano de Prado, con Ezquerra de Vallo, que era do Ferrol, e con Guillermo Xuz, que pasou moito tempo aquí en Galicia. E todo isto, todo este personaxe que ainda vou abundar un pouco máis dele, non ten un reconhecimento real en Santiago. Eu, o único dato que puiden atopar foi esa mención que está no friso do Paraninfo de Casiano de Prado. Está, de todas maneiras, no lugar preferente, porque é o primeiro á dereita. Pero non hai ninguna súa rúa, non hai ninguna praza, non hai nada que lembre que este personaxe importante naceu, viviu en Santiago, e non só eso, sino que era dunha familia moi arraigada e moi importante en Santiago. Como contrapartida, podo poñer o caso da Coruña, que curiosamente Domingo Fontán non ten unha, sino 2 rúas na Coruña. Unha nunha rúa normal e outra nunha urbanización. E Ramón de la Saga, que ten unha rúa e tamén un colexio. Pois ben, quen era este Casiano de Prado? En primeiro lugar, Casiano de Prado pertencía a unha saga de artistas moi importantes en Santiago. Era a 4ª xeración dunha saga de artistas. O primeiro desta saga era Mateo de Prado, que construiu o coro de San Martiño. Foi o escultor que realmente labrou o coro de San Martiño. Pero seu pai foi nada menos que un dos introductores, para algúns incluso especialistas, foi introductor da arquitectura neoclásica en Santiago, e mesmo en Galicia, porque as iglesias de San Bento, San María do Camiño, San Miguel, os retablos, o conxunto dos retablos das ánimas que foi obra del e máis do seu irmán, e sobre todo a Colexiate de Vigo, que para moitos é a obra máis representativa da arquitectura neoclásica de Galicia. Por lo tanto, era un home non só que pasou por aquí, sino que un home que estaba representando a última pona dunha familia moi arraigada en Santiago. Ben, como enxeñeiro de Minas. Como enxeñeiro de Minas foi un personaxe que todos os enxeñeiros de Minas españoles o coñecían e que os seus estudos, sobre todo en Almadén e Río Tinto, foron utilizados como exemplos por moitos técnicos españois e estranxeiros. Realmente era un home tremendamente exigente. Era un home que baixaba, decían que baixaba todos os días ao fondo das minas para controlar como estaba todo aquilo. De feito, este rigor, esta exactitude nos seus datos, nos seus controis, valeulle moitos problemas.
tivo enfrontamentos cos sindicatos mineiros, mesmo cos propios directores, e incluso estivo sometido a un expediente que lle durou toda a vida. Pero non era só un enxeñeiro de minas que chegou ás máis altas cotas do corpo, sino que dentro do que é a propia xeoloxía, a ciencia xeolóxica, hai un momento en España moi importante, que é a segunda mitade, prácticamente é exactamente a mitade do século XIX, que é cando empezan a aparecer a cartografía xeolóxica, a saber onde estaban os distintos materiais, a saber que, por exemplo, se unha estrada tiña que construir o camiño real de Galicia, de Madrid a Galicia, pois tenía que ser por que materiais pasaban. Pois todo isto non se sabía hasta que empezaron a aparecer os primeiros mapas xeolóxicos. Pois prácticamente Casiano do Prado dirixiu toda a cartografía xeolóxica que se fixo en España desde a mitad do século XIX hasta prácticamente a súa morte. E algúns dos seus traballos, o que fixo da provincia de Madrid, aínda hoxe, os propios xeólogos, os propios enxeneiros, di que é aproveitable. Que se pode ler con gusto, que é unha lectura que non achega nada anacrónico, e que incluso se poden sacar algunhas ensinanzas importantes. Por lo tanto, este é un aspecto que hai que ter en conta. Pero tamén hai outro máis. Non era simplemente un xeólogo, non era simplemente un enxeñeiro, sino que, ademais, soubo aplicar a súa ciencia a outros temas, como foi a paleontoloxía. No mundo da paleontoloxía, Casiano do Prado foi moi respetado naquele momento, por exemplo, por xeólogos franceses e ingleses. Probablemente era o español máis coñecido no estranxeiro. E por qué? Porque descubrira e estudiara con moito detalle a fauna fósil que existían o que lle chamaban os terrenos primarios. Os terrenos primarios eran os máis antigos, e neles atopábanse seres dunha certa organización. E como xa daquela o evolucionismo estaba creando preocupación, o que se atopasen seres con unha organización xa un pouco complexa nos terrenos primarios, parecía, polo menos para as tesis fixistas, que aquilo contradecía de alguma maneira as tesis do evolucionismo. Pois Casiano do Prado, sin implicarse demasiado nesta confrontación evolucionismo-fixismo, achegou muitísimos datos. Aquí temos unha lámina na dereita, unha lámina de un traballo francés que reproducía as investigacións de Casiano do Prado. Pero aínda máis importante que este reconhecimento exteriores de franceses e ingleses que lle valeron, por exemplo, que fora nomeado membro da Sociedade Xeolóxica de Londres, que foi o único español durante moitos anos, prácticamente hasta final do século, que pertenceu a máis importante Sociedade Xeolóxica do mundo, como era a de Londres. A pesar de isto, ademais de isto, quero dicir, que foi para moitos o descubridor do home fósil en España. Foi o descubridor do home fósil en España porque foi o primeiro, de acordo tamén cos franceses, que foi que se ensinaron a interpretar, que as industrias líticas podían ter determinados signos de que estiveran traballadas polo home. Se estas industrias líticas, que tiñan moitísimos anos de antigüedade, porque estaban en determinados depósitos, estaban realmente traballadas polo home, quer decir que existía un home fósil, que viviu hai moitísimos anos, e que aquí tamén é importante, aínda que non me podo deter nestas cuestións, que naquele momento estaba enfrontándose, por exemplo, as teorías que decían que o home non podía ter máis de 100.000 anos porque a Biblia, de alguma maneira, así o tiña escrito. De feito, Obermayr, que foi no principio do século XX, foi o personaxe que máis importante da prehistoria española, o dixo con claridade. Las primeiras investigaciones científicas sobre el hombre cuaternario en España fueron efectuadas en 1862 por don Casiano do Prado. Es decir, que con todo isto que estou dicindo, creo que se achega para detectar, para entender cal é a importancia deste personaxe desde o punto de vista da ciencia. Pero que, ademais, nunha actividade paralela ao seu traballo científico, foi o precursor do alpinismo hispano. Foi o primeiro que explorou de unha maneira científica e sistemática os picos de Europa. De tal maneira que o pico de Llambrión, que é o segundo pico por 2 metros máis alto dos picos de Europa, ten o seu carón, como poden ver aí, o pico Casiano do Prado. Non sei se entre o público hai asistentes ou aficionados ao alpinismo e algún deles chegou a escalar estas cotas, pero se chega a escalar o pico Llambrión, vería que ao lado ten o pico Casiano do Prado. E o fixo, ademais,
desde o punto de vista en parte científico, pero sobre todo que é o que ten máis interese, o que os arquivistas españois lle recoñecen, que o fixo por un espírito deportivo, fundamentalmente. Deportivo ao mesmo tempo tamén de valoración da paisaxe. Nun momento que tamén é importante decilo, a paisaxe non existía como percepción do home. O home consideraba a natureza como algo do que se podía aproveitar, pero non tiña esa capacidade que despois naceu e deu orixe á valoración da paisaxe que apareceu prácticamente en España cos pintores da institución libre de enseñanza, foron os que realmente nos ensinaran a valorar as paisaxes. Pero 20 anos antes, 30 anos antes, Casiano de Prado, cando subía os picos de Europa e deixaba escrito todo o que foi a súa atención, daba conta precisamente desa valoración do deporte, da paisaxe e da natureza. Aun cando a geología non tuviera ningún atractivo para mí, e al encargarme aquellas cumbres non llevase outro objeto que contemplar el magnífico panorama que se ofrecía a mi vista, pudieran no contarse aquellas horas de las máis gratas de mi vida. E, ademais, tamén é importante decirlo, foi un defensor consciente, un defensor apasionado da liberdade de pensamento. E o fixo con 2 libros, un deles sobre todo, pero o primeiro deles, terrible para todos, ten un nome tamén moi típico da época, o que facía era criticar os incumplimentos da Constitución nos que caían todos os partidos políticos, tanto conservadores como liberais. Nestes momentos onde a Constitución, os constitucionalistas, por fin, teñen algúns problemas, a figura de Casiano de Prado aparece como un home que defendeu hasta o final a Constitución de 1812. Pero é que, ademais deste libro, que ten ese significado político moi temprano, porque estamos a falar de 1821, temos o outro libro, A Vindicación da Geología. E por que escribiu este libro? Porque en 1834 apareceu a lei de censura previa, xa estaban nos tempos do absolutismo. E que decía a lei de censura previa? Que determinados libros que podían ser perigosos para as boas costumbres debían pasar por unha censura previa e ter toda unha serie de autorizacións. Pois ben, a única especialidade científica que tiña que pasar por esta depuración, por esta revisión, era a xeoloxía. E preguntaredes, pero por que a xeoloxía tiña que pasar por este filtro? Pois porque naquele momento a xeoloxía estaba poñendo en cuestións moitas aseveracións que se tomaban a letra da Biblia, onde estaba situado o paraíso terrenal, cal foi a duración e as consecuencias do diluvio, que antigüidade tiña o home, etc. Todo isto estaba posto en cuestión, de alguma maneira, polas investigacións xeolóxicas. E por iso se lle exixía a xeoloxía que pasara pola cintura previa. Pois ben, este libro foi o único que se escribiu en España, a única voz que se ergueu en España para defender a liberdade de pensamento científico, a liberdade da xeoloxía, como unha disciplina que dixera o que dixera non tiña por que poñerle barreiras. Resumindo, diríamos que é o xeólogo egresio que chegou aos máximos no seu corpo, inspector xeral do Corpo de Minas, director da Comisión do Arqueolóxico, director do Consello da Minería, director da revista máis importante do seu momento, membro de varias academias. Ao final da súa vida se fixo un homenaxe de toda España presidido pola propia raíña Isabel II. Un dos nomes imprescindibles da xeoloxía española. Me diredes, despois deste pequeno excurso pola biografía de Casiano de Prado, si non paga pena que de alguma maneira en Santiago se lle reconozca como mínimo a existencia, porque prácticamente o único que temos aquí é esa mención mínima do friso da universidade. Pois ben, este personaxe, este Casiano de Prado, é o protagonista desta historia que lles vou relatar. E, polo tanto, para completar os outros protagonistas desta historia, teríamos que decir 2 palabras breves sobre o que foi a Inquisición española. A Inquisición española realmente está chea de mitos. Hai moito escrito sobre a Inquisición española, pero pouco con seriedade. Últimamente hai xa máis estudos en serio, pero hai algunhas constantes, algunhas anotacións que é importante telas en conta para enmarcar claramente o que significou no seu momento o proceso que tivo lugar en Santiago. Créase en 1478 por unha bula de Sixto VI, dándolle poder, sobre todo aos reis católicos, que eran os que pedían esta
este tribunal para actuar sobre os xudeus, que era o que lles preocupaba fundamentalmente. A diferencia fundamental que ten o Tribunal da Inquisición con relación a outros tribunales similares que pode haber no mundo é que os monarcas tiñan bastante poder sobre ela. En outros países eran máis independentes, dependían da Igrexa, evidentemente, pero non dependían do poder real. Perseguiu sobre todo os judaizantes, moriscos, bruxos, misionarios e luteranos. Según Batallón, aquí xa non o pronuncio, pero Batallón, que na súa biografía de Erasmus, que é un libro canónico que todos coñecemos, decía que era menos cruel que a de outros países, pero moitísimo máis burocrática e institucionalizada. E que por iso tamén deixou moitísima máis documentación. E que por iso tamén se estudou moitísimo máis e posiblemente, como consecuencia de todo iso, se falou moitísimo máis non só en España, sino no mundo inteiro da Inquisición española. Sin embargo, evidentemente, era exixente en moitos aspectos, era moi rigurosa. Por exemplo, a lista de libros prohibidos, algo que ten que ver bastante coa ciencia, era bastante máis ampla e numerosa que a propia que emitía Roma. Por tanto, nese aspecto era moi rigurosa. Foi abolida por Napoleón en 1808 para congraciarse un pouco co povo de España, pero esa abolición tivo pouco efecto porque a guerra de independencia cursou polo medio e foi necesario que as propias Cortes de Cádiz, en 1813, volveran a insistir na supresión deste santo tribunal. Pero, a volta de Fernando VII, un ano despois, foi restituída e finalmente desaparece en 1820. Esta é a historia, así en general, é rápida, o que foi a Inquisición española. Como procesaba, como actuaba a Inquisición española? Fundamentalmente, os seus procesos tiñan dúas partes. Detallo un pouco isto porque cando fale do proceso de Casiano do Prado imos ver como se van a seguir pouco a pouco, paso a paso, todas estas pautas que de alguma maneira caracterizaron de sempre a Inquisición española. Tiña unha fase inicial, a fase sumarial, tamén se le chamaba delatio porque casi sempre empezaba pola delación secreta de alguna persoa ou de algún acto ou alguna circunstancia que paga a pena que para eles que pudera ser sancionada. E durante todo este proceso onde se iba acumulando probas, o reo xa podía estar encarcelado, xa podía ir á cadea e, por lo tanto, podía alongarse moitísimo esta etapa, porque moitas veces estes procesos de achegar probas eran moi longos porque tiñan que acudir a moitísimos testigos, moitos deles falsos, outros de compromiso, etc. Ao final, o fiscal elevaba un informe que era calificado normalmente por dous dominicos e que podía ter como solución a solución ou dar paso á fase seguinte. A fase xa que se chamaba judicial. Nela se interrogaba o acusado e mesmo se lle aplicaba tormento, a procura da confesión. Esta aplicación do tormento, que veredes despois en algunhas circunstancias que vos vou comentar, foi perdendo eficacia ou eficiencia a medida que foi andando o tempo. Este foi, sobre todo, moi aplicado nos primeiros tempos, ao final xa non era tanto, pero foi sustituído, de alguma maneira, polo tormento, vamos chamarlle psicolóxico, porque se empezou a cambiar o tormento físico por outras formas de influencia que, de alguma maneira, iban minando pouco a pouco a vontade do reo. Se non había arrepentimento, a pena pode ser mesmo a capital. Uns datos de investigadores bastante rigurosos, pero como podedes ver que oscilan bastante, digamos o abano en o que se move un abano demasiado amplio, diría eu, pero que nos 150 anos de Inquisición houve entre 50.000 e 125.000 procesos. E que, según o estudo tamén destes investigadores, o 34% remataron en pena capital. Ainda que indicaban que este era o que decía o proceso. Despois, a realidade podía ser a aplicación da pena capital ou non, citan algún caso onde o que se queimaba non era a propia persoa, sino a efixe da persoa en cuestión. Un aspecto que, para ir xa entrando no que me preocupa, é a Inquisición e a ciencia española. A Inquisición e a ciencia foi algo que sempre se contrapuxo, fundamentalmente desde o caso Galileo, evidentemente. É un caso que generou uns paradigmas de intransigencia, uns paradigmas de sufrimento, uns paradigmas de imposibilidade de que a ciencia pudera adiantar dentro de determinados contextos e, por lo tanto,
as relacións que podermos atopar entre a Inquisición e os científicos españois son importantes, é necesario saber. Pero o que é real é que, por menos a partir do século XVII, que é onde temos unha documentación máis precisa, non amosou un interés especial pola ciencia. Son poucos os casos de procesados que tiñan que ver con este mundo. Realmente preocupaban máis outros problemas, os problemas dos xudeus, os problemas dos moriscos, os problemas dos protestantes, os libros prohibidos, pero a ciencia en sí non lle preocupaba demasiado. Únicamente no século XVII, o grupo de científicos españois que se coñece como novactores, porque foron os que realmente introduciron a ciencia moderna, a ciencia de Galileo, a ciencia de Newton, a ciencia que prácticamente se puxo en toda Europa en marcha no século XVII, estes novactores tiveron algúns problemas, pero sobre todo procuraban non ter moitos líos coa Inquisición. En algúns casos, cando rozaban o heliocentrismo, cando os médicos falaban de Paracelso, falaban do galenismo e tal, podían estar dentro do ámbito de aplicación e tiveron algúns problemas e algúns procesos. Pero quizáis o último, se ten sinalado, o último proceso donde un científico estivo implicado foi no caso de Jorge Juan, nas observaciones astronómicas e físicas, porque decían que de alguma maneira estaba seguido a Copérnico. Outros casos, por exemplo, aí temos un grabado de Goya, un dibuixo de Goya, onde se representa ao médico Mateo Zapato, que foi un dos novatores españoles nunha cárcel da Inquisición. Eso foi real, este home pasou moi mal nas cárceles de Inquisición de Aragón. Realmente non foi condenado polas súas teorías médicas, foi condenado porque se creía que era xudaizante. Pero esta, vamos a chamarlle, non inxerencia, ou polo menos pequena inxerencia da Inquisición en cuestións de tipo científico, tivo uns efectos que hai que sinalar, indirectos, pero que foron importantes. A importancia que tivo a autocensura nos científicos. O sea, non houve procesos explícitos, pero sí que houve un retraerse os científicos de tocar determinados temas. Sabían que o heliocentrismo era perigoso, por lo tanto non se metían por estas regras. Sabían que o paracelticismo tamén tiña problemas, pois se iban por outro lado. Por lo tanto, esa autocensura tamén foi importante e si incidiu, ainda que non está ben estudada, nas limitacións da ciencia española. Ben, e agora xa chegamos a Galicia. Este é o contexto español que nos movemos, e entramos en Galicia. En Galicia, o primeiro tribunal estableceu-se en Santiago, despois en 1562, despois de varios intentos, e en 1566 tiña 13 funcionarios. Dous deles eran médicos. A mí chamou a atención, dous médicos entre os funcionarios da televisión. Indaguei un poquinho máis, leí algo máis, que cal era o papel que tiñan estes médicos no Tribunal da Inquisición. Pues fundamentalmente controlar os tormentos. O sea, hasta onde se podía chegar. Entón había que parar neste momento porque non podía dar máis de sí físicamente o reo. E incluso hai algún caso, poucos, pero hai algún caso que actuou contrariamente. É dicir, decía, non, aquí ainda pode seguir. Aí ten un gozo de boa saúde, ainda pode seguir o tormento. Por lo tanto, estes dous médicos tiñan ese papel de controlar este aspecto tan, digamos, tan negativo, tan pouco interesante, digamos, do que foi a actuación da Inquisición. As relacións, de todas maneiras, co poder eclesiástico, por lo menos aquí en Santiago, non eran boas. E, maiormente, levábanse moi mal cos frades de San Martiño, porque os tiñan enfrente. E os frades de San Martiño os consideraban sempre como uns vecinos moi incómodos. O primeiro edificio da Inquisición é este que vedes aquí, é a esquina. Esta é a Puerta da Peña, a rúa da Porta da Peña, esta é a Praza de San Martiño. Por lo tanto, esta esquina era onde estaba o antigo Pazo de Monterrey e onde estaba o edificio da Inquisición. Un gran edificio porque ocupaba 1.500 metros cuadrados, de 3 plantas. Por lo tanto, era un edificio realmente moi importante. E ali estaban aloxados, evidentemente, vivían os inquisidores, os criados, esas 13 funcionarios que teníamos aí, estaban as celdas, estaban a celda do tormento, etc. E a Inquisición galega tamén o Contreras, que foi realmente o que estudou en serio a
a Inquisición en Galicia, o que decía era que os tribunais da Inquisición en general tiñan unha certa especialización. O sea, non todos os tribunais da Inquisición españois se dedicaban ao mesmo, ainda que todos tiñan uns nexos comuns, todos tamén tiñan unhas certas orientacións. E concretamente aos de Galicia, ao Tribunal de Galicia, se lle encomendaba fundamentalmente que vixiara os xudaizantes que podían penetrar por a fronteira portuguesa. Os protestantes e a chegada de libros prohibidos que podían vir a Coruña, é dicir, en general, polos portos de mar. Entón, eran estas as dúas funcións prioritarias que tiña o Tribunal de Inquisición de Galicia. Despois, o que fora caendo, non? Pero este era basicamente o encomenda. O Tribunal de Inquisición viviu en San Martiño ata 1726. En 1726 o edificio xa tiña moi malas condicións, eles necesitaban cambiálo, entón empezaron a moverse. E os de San Martiño dixeron, esta é a nosa ocasión. E lle ofreceron rapidamente un solar, bueno, unha casa, porque era a Casa de Carlos se chamaba, que estaba onde está hoxe o Hotel Compostela. Ese era un solar dos vieitos de San Martiño e lle deron toda clase de facilidades para que se fora para ali. E ali se foron, e ali estiveron desde 1726 hasta 1820. Este, xa temos fotos deste edificio, xa nos últimos tempos, este era o edificio donde estaba a Inquisición de Santiago, a Inquisición de Galicia, nos seus últimos anos. E, referíndonos xa a estes últimos anos, habría que tamén decir algunhas cuestións importantes, interesantes, porque nos van xa centrando no momento en que íbamos a falar xa de Caxiao do Prado. Por unha parte, xa non en Santiago, sino en general en España, o Tribunal de Inquisición foi perdendo prestigio, xa non tiña forza, xa non tiña a capacidade de influencia que tivo nos seus primeiros tempos, a sociedade xa ia perdendo medo, e, polo tanto, realmente, todo ese poder que tiña o foi perdendo paulatinamente. En a época, digamos, despois da Revolución Francesa, foi moi sometida a discusión entre liberais e absolutistas. Os absolutistas a defendían, os liberais evidentemente iban contra ela, foi o momento en que foi anulada a Inquisición, pero despois foi restituída, etc. O que era importante ter en conta é o ambiente que existía en Santiago, que existía en Galicia, en general, en relación coa Inquisición. Todo o mundo sabía que existía, pero todo o mundo tamén tiña interese en criticarla, tiña interese en quitarlle poder, en quitarlle forza. É moi interesante, por exemplo, Pardo de Andrade, que era un xornalista da Coruña, liberal, que se dedicou a escribir contra da Inquisición, pola vía agachada, claro, porque non podía hacerlo de unha maneira moi explícita. Contan que viña a Santiago os xoves e que nas tabernas deixaba os papéis onde estaban as súas poesías, porque basicamente utilizaba a poesía para criticar a Inquisición. E o que tamén é moi interesante é que antes incluso do xurdimento galego de 1850 e tantos, cando se empezou a utilizar o galego como forma de expresión, estes liberais xa utilizaban o galego como forma, un galego un pouco macarrónico, pero utilizaban un galego como forma de expresión, como forma de achegarse máis directamente ao povo. E un dos versos, é moito máis longo, é este Rogos, un galego establecido en Londres, que despois acabou chamándose o Rogos contra a Inquisición, etc., porque se fixo por primeira vez en 1813, pero despois se estivo editando, tivo hasta 7 edicións, hasta 1841, a xente levaba papeliños con os versos recollidos agachados debaixo da chaqueta, etc. E aquí tedes, por exemplo, dous dos versos que máis explícitamente fala da Inquisición. Paxaros, peixes e homes de distintas castes son. Aqueles comense asados, pero os racionales non. Miña Virxen, vos que sodes madre de consolación, líbranos dos noveiros da maldita Inquisición. Por lo tanto, había un ambiente donde unha maioría votaba, ou por lo menos defendía o absolutismo, pero estaba de alguna forma dominada por unhas clases que eran as que tiñan os privilexios e que de algún xeito eran os que querían que a Inquisición non desaparecera e que se volvera a restaurar, como se ocurriu en Santiago. Un deles era, por exemplo, Freire Castellón. Freire Castellón foi un personaxe moi importante no seu momento, era daqui de Santiago,
e organizou unhas festas que pagou do seu peto, unhas grandes festas que pagou do seu peto en Santiago para celebrar que fora restituída a Inquisición en 1814. Ese era o ambiente que se vivía, un ambiente de confrontación, un ambiente de medo, pero ao mesmo tempo tamén de unha certa liberdade implícita que nos círculos máis restringidos se podía facer explícita, etc. E tamén, quizáis para rematar este pequeno apuntamento do que foi a última etapa da Inquisición galega en Santiago, había que dicir que era a máis rigurosa de España. Por lo menos os críticos no seu momento decían que os máis intransigentes desde o punto de vista dos criterios que utilizaban eran precisamente os da Inquisición de Santiago. Tamén é importante sinalar que as controversias entre liberais e absolutistas tiveron tamén unha fonda implicación en Santiago. O núcleo liberal fundamental era o da Coruña, evidentemente, onde estaban os comerciantes con máis poder económico. E en Santiago, sobre todo, a Inquisición, os liberais estaban na universidade. Fontán, Rodríguez, Valer Freire, moitos deles científicos. Entón, isto era un pouco tamén o caldo de cultivo no que se vai a desenvolver toda esta problemática. Ben, chegado a este momento, hai que volver outra vez a Casiano de Prado. Foi un largo excurso, pero eu creo que é importante situarnos no momento en que se iba a producir a delación de Casiano de Prado e o proceso de que ímos a falar. Con 18 anos, Casiano de Prado, que era natural desta cidade, matricúlase na Facultade de Farmacia e tamén en algunhas asignaturas da Facultade de Artes, fundamentalmente na de Fontana. E tiña como compañeiro, que era un dos seus íntimos, a Ramón de la Saga. E os dous discutían moito nos ambientes, nos aferroados ambientes que había en Santiago, dos seus temas. E tamén tiñan unha pasión polos paseos, pola natureza. Eles mesmos decían que recorrían os arredores de Santiago, recollían minerais, recollían plantas, valoraban a paisaxe, e mesmo facían achados prehistóricos, porque en 1816 Casiano de Prado achou ese elemento prehistórico, esa machada que vedes aí, que achou precisamente a Academia de Historia, onde ali está recollida. É dicir, que tan precozmente como 1816 xa tiña interese pola prehistoria. Pero ademais de esta asistencia ás clases, desta valoración un pouco do contorno, existían tamén en este momento de unha agitación política moi importante as tertulias. As tertulias, a maior parte delas secretas, unha delas importante era a que se facía na rebotica de Suárez Freire, na praza de Feijó, digamos, para xente xa adulta, pero despois os propios estudantes tiñan as súas propias tertulias. E unha delas, a que pertencía Casiano de Prado, celebrábase precisamente no Pazo de Amarante, do Marqués de Santa Cruz. Nesta tertulia, Prado era o censor do grupo e o fillo do Marqués era o presidente da tertulia. E ali, hasta 10 persoas máis discutían de política, discutían de religión, discutían de ciencia, de geografía, do que se puxera por diante. Hai quen di que a masonería de alguma maneira estivo relacionada con este tipo de tertulias. Probablemente. Pero o que sí, os que estudaron a vida de Casiano de Prado, o que sí din é que, en principio, ainda que hai algúns datos que parece que hai unha certa afinidade, unha certa paralelismo entre a actividade de Casiano e a masonería, que non estivo inscrito nesta institución. Tamén é interesante sinalar que Quintana, Juan Manuel Quintana, un poeta político, era o gran ídolo dos liberais. Era unha idolatría total. Prácticamente era un home que todo o mundo coñecía, que todo o mundo defendía, e as súas poesías as sabían de memoria. Isto ímolo ver, porque non necesitaban ter escritos ni ter libros de Quintana. As recitaban uns a outros e uns a outros as comunicaban. E había dúas obras ademais moi emblemáticas: Oda a la Dirección de la Imprenta e a Juan Padilla. A máis revolucionaria delas era a Juan Padilla, pero
a oda da invención da imprenta ten interese desde o noso punto de vista porque defendía a Copérnico, defendía a Newton, defendía, en unha palabra, a ciencia moderna. E un estudoso da obra e a repercusión de Quintana en España decía que o atrevemento, a forma, ás veces, exagerada que tiña a literatura de Quintana facía que só se podían recitar en las tertulias entre amigos e a veces confidencialmente ou en pleno campo al abrigo de indiscreciones. E aquí comeza o proceso. O proceso comeza como todos os procesos, pola delación, pola denuncia. Casiano foi denunciado inicialmente por dous estudantes de 16 anos, Florencio Rodríguez e Hipólito Púa, que decían que lle tiñan escoitado afirmacións posiblemente heréticas. Despois empezaron a aparecer outras testemunhas, moitos deles eran confidentes habituais do Santo Oficio, e con eles se foi construíndo o primeiro sumario en torno á figura de Casiano do Prado. Figura que, por outra parte, tamén hai que dicilo, era moi extrovertido, non era un home que soubera estar calado. O que pensaba tiña que dicilo, e, por lo tanto, todo este pensamento liberal e revolucionario de alguma maneira, tiña que comunicar. E, por lo tanto, era moi fácil que yo escoitaran os seus compañeiros, que yo escoitaran polas rúas de Santiago. Tamén é importante que na mesma quenda de delacións foi delatado un compañeiro da tertulia do Pazo de Amarante, Son Antonio del Río, e que entre as testemunhas, porque vai ter interese en relación con Casiano del Prado, que apareceron contra Son Antonio del Río, estaba Varela de Montes, un médico famosísimo en Santiago que nada menos que se atribuiu o papel de creador da Escola Médica Compostelana. Todos temos biografías complicadas e a de Varela de Montes tiene, digamos, este aspecto, vamos a chamarle, non moi noble na súa xuventude, que foi un delator en relación con Son Antonio del Río. E algúns aspectos do sumario de Son Antonio del Río teñen que ver con Casiano do Prado, por eso tamén o cito. En cambio, por exemplo, Ramón de la Sagra non se meteron con ele, probablemente porque se fuxiu. Aproveitou a maneira de escapar de Santiago, porque prácticamente se sabe que prácticamente nese mesmo ano, ao ano seguinte, xa non estaba en Santiago, e, por lo tanto, escapou un pouco, estaba en Madrid, pero parece que a Inquisición de Santiago non tuvo interese en prolongar os seus brazos ata Madrid, e, por lo tanto, ata ali non chegou, e librouse dos rigores da Inquisición. E tamén, aquí hai que pensar noutras connotacións, o fillo do Marqués de Santa Cruz, que era o presidente da tertulia liberal, tampouco foi tocado pola Inquisición. Aquí, probablemente, supoño que a forza e o poder do pai actuaría a favor dele. Penso, non teño ninguna razón ningún documento para decir que foi así, pero vamos, é para pensar que foi así, porque de todos os da tertulia, de todos os do grupo, realmente foron eses dous os que foron levados a prisión. Dentro das proposicións, dentro das acusacións que se tiñan contra Casiano de Prado, as que se decían dele, en principio, non tiñan nada que ver coa ciencia. Decían, dentro das súas opinións, estaban as que tiña sobre a divinidade de Cristo, que decía, era un hombre sabio que predicaba unha moral pura e recta. Sobre a inmortalidade del alma, decía que cando morrésemos ficaríamos onde nos soterraban. Ou defendendo a opción de Séneca polo suicidio, da que decía que era o mellor ben que tiñamos contra todos os males. De todas maneiras, tamén é interesante ver que estes escritos da sumaria eran moitas veces pouco piadosos, incluso os propios reos, porque a descripción que fan de Casiano del Prado, en que non era moi agraciado, tampouco na descripción se quedan curtos, non? Decía, de estatura corta, grueso do cuerpo e cara, encarnada esta de pelo castaño, non? Por lo tanto, a caridade cristiana tampouco brilhaba moito nestas descripcións, non? En cambio, sí que é importante, desde o punto de vista que me interesa destacar aquí, é en que medida a ciencia puido estar ou non contemplada dentro destas acusacións. Directamente, do propio sumario de Casiano de Prado non se pode deducir nada. Todas as acusacións teñen que ver con proposicións deste tipo, máis ou menos relacionadas coa fe, co home, co deber da humanidade, etc. Pero, en cambio, do sumario de Xan del Río, e sobre todo polo que decía Varela de Montes, se pode deducir
algo que tamén é importante singlar, que nas cátedras da Universidade de Santiago, concretamente na Cátedra de Historia Natural, aparte das explicacións de clase, había discusións importantes, había discusións abertas. Quizás tamén nas academias que acompañaban a cátedra, pero na propia cátedra, no propio lugar da universidade, había toda unha manifestación de cultura, de discusión, de apertura de cara a estas cuestións. E así, por exemplo, se di que Casiano do Prado falaba sobre a vida de todos os seres comprendidos sobre os tres reinos mineral, vegetal e animal, e así igual en todo. Aquí podíamos pensar que está incluso un pouco en línea con o abarquismo, porque se máis ou menos todos os tres reinos estaban unidos, había un eixo que de alguma maneira os enlazaba. Podíamos pensar que podía haber alguna connotación de tipo evolucionista, pero, por exemplo, falaba do universo, das maravillas, da expansión do universo, da duración do universo, que non tiña nada que ver, por exemplo, que decía a Biblia, etc. E aquí é probable que xogara un papel, por lo menos permisivo, pero eu penso que probablemente tamén estimulante, o catedrático de Historia Natural, León y Mesa. En todas as relacións dos historiadores que de Santiago, de esta etapa, nunca o citan. Falan de Camiña, falan de Fontán, falan de Rodríguez, como catedráticos que eran liberais. Pero, sin embargo, as discusións, estas discusións todas se facían na Cátedra de Historia Natural. E, por lo tanto, eu penso que había algún tipo de incitación ou de actitud permisiva de León y Mesa en relación con estes temas. E todo isto o apoio porque aos poucos anos marchou de Santiago e cando foi a Madrid, cando chegou ao absolutismo, no 23, foi destituído precisamente por liberal. O mellor Santiago, de alguma maneira non se manifestou, tiñamos amigos, de feito, hai un informe dun párroco que di que é un home de boas costumes, e parece que foi a misa, pero penso que realmente era tamén un liberal, que en Santiago non se manifestou, pero que sí se manifestaba na permisividade e na incitación que hai na súa cátedra, e que, por lo tanto, era un foco importante en relación con estas cuestións. E despois, claro, estaban as reunións no Pazo do Barrio de Santa Cruz, onde estaban estes personaxes que xa comentamos. A outra cuestión pola que foi enxuiciado Casiano do Prado era a lectura de libros prohibidos. Por un lado eran as proposicións, fundamentalmente de tipo, como acabamos de ver, doctrinal e indirectamente algo relacionado coa ciencia, pero tamén se lle acusaba de ter libros prohibidos. Concretamente, falaban que leía Voltaire, Rousseau, Diderot, D'Alembert, así estaba escrito no documento, non para detestalos, senón para exageralos. E o que habría que decir é que a maioría deles casi sempre entraban polo peinado da Coruña. Este tipo de libros franceses, este tipo de que de alguma maneira estaban transmitindo a nova visión dos enciclopedistas, casi sempre entraban pola Coruña. E eses serían os que chegarían ao grupo, e nese grupo se discutirían. Probablemente Casiano non os tería, porque cando se fixo o rexistro da súa casa, o único que se atopou foron manuscritos, é dicir, que copiaban a man os textos que lles interesaban. Non eran textos impresos, eran textos manuscritos que estaría indicado del Helvétios, del Esprit de l'Homme, etc. E, por suposto, tamén estaban as odas a Quintana, as odas de Quintana, que recitaban de memoria. É dicir, que tiñan textos escritos, textos manuscritos, que reproducían eles para poder conservar, e textos que recitaban de memoria e que recitaban. Todo eso, de alguma maneira, era a amalgama que configuraba a lectura de libros prohibidos. Con todo isto, se foi a fase de avaliación das probas, foi a fase de avaliación das probas, o fiscal decidiu que era culpable e que, por lo tanto, había que pedir a confirmación a Madrid da sentencia. De Madrid chegou o 17 de setembro, hai apenas 200 anos, e despois foi detido o 3 de decembro deste mesmo ano. É dicir, que estamos nos 200 anos que, iba a decir conmemoran, non podemos decir conmemorar, simplemente recordan, lembran este momento. E a detención de Prado tamén ten unha certa singularidade, porque non foi normal. El vivía na Rúa do Vilar, un pouco máis adiante onde estamos nós aquí, e moi cedo chegaron 10 alguacís, e o propio alguacil maior, o conde de Maceda, Xoan Xosé Caamaño Pardo, foi o que foi a detelo. El queixábase. Nunca se tiña feito dese xeito. Eu, pensando neste momento, imaginándome como sería esta detención,
pola mañán, de noite, 10 alguacís chamándonos á porta, Casiano saindo da casa, Casiano metido entre os 10 alguacís e detrás presidindo o cortexo o conde de Maceda. Eu creo que era merecente isto de un cadro histórico. En Galicia somos pouco aficionados a facer cadros de historia. Casi non hai cadros de historia que reflexen episodios interesantes. Pero eu creo que este sería un episodio interesante a reproducir por un bo pintor, porque é un momento tenebroso de pola noite de que Casado Prado é conducido ás cárceles da Inquisición que teñamos aí onde está o Hotel Compostela. Como era esta Inquisición? Este é o plano da Inquisición que acolleu a Casiano de Prado. Ali foi recluído na cela número 5, que tiña 5 por 3,5 metros de amplitude, o sea que era reducida, pero vamos, tampouco era excesivamente pequena. E como podedes ver, esta sería a Rúa do Hórreo, esta sería a Rúa da Fonte de Santo Antonio, este sería o plano da planta baixa da Inquisición. Todo o que está en color amarelo eran as celas, podedes ver que hai unhas peores que son as interiores e outras mellores que tiñan todas unha ventana que era cara ao Sar, ao Viso, e despois estas, por exemplo, que estaban en vermello, que non sei se se usaron moito ou non, eran as celdas do tormento. Sempre había dúas, a cela onde prácticamente se aplicaba o tormento e a cela previa onde tiña normalmente o acusado ali un certo tempo para que se fora preparando de alguma maneira, mellor xa empezaba a cambiar de opinión en función do que estaba ocurrindo na outra. Casiano de Prado, unha vez que foi recluído nesta cela, na número 5, concretamente foi esta, foi sometido a interrogatorios sucesivos para ver se de alguma maneira confesaba. Se decreta tamén a confiscación dos seus bens, tiña que pagar el a súa instancia na Inquisición, era insolvente, por lo tanto tiveron que ser os seus pais que eles contribuíron precisamente á estancia de Casiano na Inquisición de Santiago. E sobre todo, o que máis lle afectou a Casiano, porque non lle aplicaba o tormento físico, xa, como lembrades, na época en que estamos xa eran moi poucos, casi non existía o tormento físico, pero sí, en cambio, había a presión psicolóxica importante sobre o reo. Unha presión que se traducía en interrogatorios seguidos, en un aillamento total, en unha desconexión coa súa familia, con seus amigos. Entón, o que pensaba era a base de que deixamos pasar o tempo e isto ao final vai incidir na súa vontade, na súa maneira de estar. O propio Casiano, anos despois, cando lembraba estes momentos que estivera na cadea, decía, aquí me he visto sometido a la más triste soledad, separado de mi familia, de mis libros y de todo lo que pudiera hacer la situación más llevadera. E pola ventana, esa ventana que tiña a cela número 5, ollaba el río Sar, en cuyas frondosas orillas había pasado tan gratos instantes, ya en prácticas sabrosas con mis amigos, ya vagando solo por allí, con Propercio, Racín, Menéndez o Quintana en la mano. Jamás dirigía la vista a esta parte sin que asomaran lágrimas en mis ojos. Por lo tanto, esta era a situación de Casiano, ese era o seu estado de ánimo, e por lo tanto, ese era, digamos, o tormento psicolóxico a que foi realmente sometido en Casiano na cela da Inquisición. Ao final, isto cundiu os seus efectos, isto se sumou a unha enfermidade que lle afectou, e, por lo tanto, ao cabo xa de máis dun ano, de 400 e pico de días, de 420 días, Casiano chega a confesar os seus erros. Unha parte do recoñecemento deste arrepentimento está aí recollido, Con su acuerdo expuso en la misma audiencia el pedir perdón a todos y al santo tribunal de su irreligiosidad, desatinos que había profesado y errores en que había incidido, y haber leído libros que le indujeron en máximas irreligiosas y anticatólicas, que estaba muy arrepentido de ellos. O tribunal valorou esta cuestión, considerou a posibilidade de que a mellor aínda lle conviña manter un certo encerro en un convento, pero ao final decidiu que, dado o seu estado físico, as súas doenzas e tal, había que ceibalo. Así sucedeu o 27 de xaneiro de 1819, despois de 420 días na cadea da Inquisición de Santiago. Casiano, unha vez que foi ceibado, xa non volveu a Santiago. Seu pai, que era liberal, o Melchor de Prado, arquitecto Melchor de Prado, que era liberal, aínda que era
arquitecto dos coengos da Catedral de Santiago, por problemas ideolóxicos tivo que marchar para a Coruña, e na Coruña deron o posto de arquitecto do Concello, e, por tanto, cando Casiano saiu da cadea, volveu a Coruña. E ali xa, aos poucos, acaeceu o pronunciamento liberal de Riego, de 1820, el se incorporou xa activamente na defensa do ideal progresista e a Constitución, e mesmo participou en sociedades patrióticas que defendían de unha maneira explícita este ideal. Cando de novo, 3 anos despois, unha vez que rematou o trienio liberal, volven os absolutistas, Casiano colle as armas e defende frente aos realistas as posicións que tiña acabado na Coruña. Quero con isto simplemente dicir que o arrepentimento de Casiano supoño que fora un arrepentimento circunstancial. En calquera caso, a súa propia trayectoria vital deixou-nos claro que tiña esquecido xa o xuramento de ortodoxia diante do Santo Oficio. Ben, imos xa rematando. Se ten escrito que o último inquilino da Inquisición de Santiago fora Casiano de Prado. Iso non é así. Foi probablemente o último proceso que se celebrou na Inquisición de Santiago, porque despois esa cela número 5 de Casiano de Prado foi ocupada por pouco tempo polo conde de Montijo. Era un político español que luitou moito polo constitucionalismo, que na época de Fernando VII foi encadeado, e por alonxalo das zonas de operacións que tiña sobre o centro de España, foi traído a Santiago, e na cela número 5 ali botou uns cantos meses hasta que en 1820 foi liberado polas tropas constitucionalistas chegadas a Coruña. E agora sí, agora remata a historia da Inquisición de Galicia. 300 e pico de anos que tiveron este colofón co proceso de de Casiano de Prado. En 1820, de novo Pardo de Andrade, o que fixera aquelas poesías en galego contra a Inquisición que estaba intentando reconstruíla, cando xa se sabía que había rematado, pois tamén volveu outra vez que as súas outamillas a celebrar a desaparición da Inquisición. Tamén quitaron da terra aquel negro tribunal, donde con nome de Dios facían tanta maldad. Así as sombras do secreto, o que nos quixese mal, vengase de un podía hasta facernos queimar. Ben, con isto xa remato, e simplemente unha reflexión final en relación con Casiano de Prado, que creo que é unha figura moi importante, necesariamente recuperable, e sobre todo o que foi a Inquisición en Galicia e en España. Hai uns juicios que realmente creo que son importantes, os que podemos facer desde a nosa mentalidade actual, que nos di que non sempre os tempos pasados foron mellores, evidentemente. E despois hai outro xuicio que é máis difícil, pero que sitúa máis exactamente o que foi esta institución, que é o que deberíamos facer, comparar a Inquisición cos outros tribunais semellantes que había na súa época. Porque non foi o único tribunal que actuou en problemas de fe, en problemas de conciencia. En outros países había outros tribunales similares. Mesmo en España están os tribunais civis, que tamén actuaban en situacións similares ás da Inquisición. Entonces, este outro xuicio, repite, moito máis matizado, moito máis difícil de levar adiante, ese outro xuicio transversal é o que deberíamos facer para entender realmente o que significou no seu tempo, en todo ese longo 350 anos, a Inquisición. Algo que os historiadores están agora a intentar recuperar, intentar achegar datos precisos para que depois nos podamos ter unha impresión persoal que nos alonxe, en certa maneira, de moitos dos mitos que estuveron, de alguma maneira, planeando sobre esta, digamos, cuestión histórica tan necesaria de unidade por un aspecto, pero tan necesaria de valorar por outro. Moitas grazas.